Pois moi boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, quero expresar a máis enérxica condea en nome do BNG polo novo atentado, acto de violencia machista en Baiona que nos acabamos de enterar a través dos medios de comunicación. E dito isto, a poucos minutos de terse pechado os colexios electorais, pois só procede facer unha valoración sobre o desenvolvemento da xornada electoral. No BNG non facemos valoración das enquisas nin dos sondeos a pé de furna. Preferimos reservar as valoracións para cando teñamos o escrutinio final, datos reais ou cando menos datos xa máis avanzados con porcentaxes de voto importantes para que sexan representativos e así poder facer unha valoración a caída. Por lo tanto, queremos transmitir que estamos esperando con toda a tranquilidade e con optimismo esos resultados do escrutinio final. En todo caso, si o que quero transmitir a respecto da xornada electoral, primeiro, valorar moi positivamente a implicación da sociedade galega nesta xornada electoral. Consideramos moi positivo o alto nivel de participación por riba da participación das anteriores eleccións municipais de 2007, o cal nos interpretamos como que a sociedade galega valorou, tal como estuvo a transmitir o BNG, que eran unhas eleccións de gran importancia nas que estaba moito en xogo. Este alta porcentaxe de participación demostra que os galegos e galegas foron conscientes da importancia de votar en estos comicios. En segundo lugar, o BNG quere agradecerlle a eses miles de galegos e galegas que depositaron a súa confianza no BNG, que decidiron apoiar as candidaturas do BNG dentro dunha situación de crise, de desesperanza, de apatía xeralizada. Como decía hai un momento, ter respondido dun xeito tan importante e masivo nesta xornada electoral, dende logo, e apostar pola alternativa que representa o BNG, nos valorámoslo moi positivamente. Quero tamén agradecerlle aos militantes, aos candidatos e candidatas do BNG, o magnífico traballo realizado ao longo da campaña electoral, xa que co seu esforzo e a súa entrega fixeron posible que o BNG poderá trasladar ao conxunto da sociedade galega as nosas propostas en primeira persoa e dun xeito altamente satisfactorio. E tamén quero manifestar o agradecemento aos miles de interventoras e apoderados e apoderadas, moitos dos cales a estas horas ainda están nas mesas electorais, o magnífico traballo tamén realizado, o esforzo que fixeron ao longo de toda a xornada representando o BNG e contribuindo dun xeito moi importante a que a xornada se desenvolvera con toda normalidade. Pois no BNG imos, polo tanto, a esperar esos resultados definitivos ou, cando menos, en unha porcentaxe máis elevada para poder facer unha valoración destes resultados destas eleccións deste domingo 22 de maio.